de Teatro Agarimo de Vigo, que nos vai ofrecer outro sketch. Cal é o título? Auténticas, oye, que venos ao pelo, verdad? Ah, que sí, auténticas. Bueno, me parece que estamos conseguindo pasar unha tarde que teño na rúa moi alegre, moi divertida. Era o noso objetivo facer convivencia entre xente do teatro e o público, que ainda é escaso, pero é o mellor, porque estáme dicindo que por Ferrol non hai ninguén, que o fútbol e máis o baloncesto arrasan con todo. Pues bueno, pues nada, que lle vamos a facer? Proseguimos entón co grupo de Teatro Agarimo de Vigo con Auténticas. Un aplauso. Filla, o lixo non se trae, sácase. Con isto vas facer a compratis. Unha casa. Unha casa. Las cucaradas. Filla, non é outra cousa. E ti de que vas disfrazada? Gústache. Encántame o meu estilo. Hoxe ven unha amiga do instituto. Era máis popular. Todo o mundo a quería. Deus, como odiaba. E por eso a queres asustar coa tua roupa. Pero que lle pasa a miña roupa? Nada, nada. Ela vestía así. E non quero que pense cousa rara. Así que te vas a ir ao teu cuarto e non saias delas de que eu te chamo. Iso nada. Ti vas a facer o que eu che diga. É que ven. Por favor. É que ven. Non sei. Chamoume, dixo que quería verme, que quería saudarme. Non cheiras. Estou a facer un tiramisú. Un que? Ai, que ignorante gastronómica eres. Ti nunca cociñas e ahora vas a facer un tiramisú. Tiramisú. Bueno, pues tiramisú, o que sexa. Encantáballe a ela. Quero caerlle ben. Por favor. Por que non eres ti mesmo? Ai, que ilusa eres, filla. Pero ti non sabes que ninguén se comporta como realmente. Queres que te diga como? Ei, chomón, filla. Ninguén se comporta como é. Eu? Ti? Sí. Eu son auténtica. Ti? Ti, mira. Ainda que tes, cariño. Eu son auténtica.
porca, por eso visto así son eu. Unha porca! Mamá! Mira, filla, tens que saber. Os hippies extinguironse nos 80. Agora solamente queda un cuarto. Mamá! Ni mamá ni nada. Aí está. Tem cuarto. Tem cuarto. Lárgate. Queres marchar de la pintura? Patética! Pois non sabes que alegría me vei ao saber da tua chegada. Non sabes canto me alegro, Unha gran alegría, senta, por favor. Alégrome. Foi unha alegría moi grande. Que alegres estamos hoxe, non? Sí. Pois mira. Estou moi aleatoriamente encantada de seguirlas ver. Por favor, pero como non ia querer verte. Certo é que no instituto non tivemos moitas ocasións de pasar momentos chachas xuntas, tía Meisén. Si, unha pena. Sí, unha verdadera desgracia. O certo é que parecíamos de especies diferentes. E ti que o digas, chulín, como cambiaches. Sí, gustache o meu novo estilo? Pero como non me vai gustar si estás divina, divina da morte con esta cazadora. La cazadora. Bueno, ti tamén cambiache. Pois O sí. niño. Eu lembro que antes eras máis dura. Por favor, Ruliña, dura. Parece que esteas a falar dunha sandía. Non, perdón, é que sorpréndeme con novo look. Sí, xa vexo que as dúas cambiamos. É para mellor. Sí, eso parece. Eso parece, sí. Eso parece. Mamá! Vou comer un cacho de tiramisú! Sí, perdón. Non che dixen que non saio do teu cuarto. Eva cazadora que querías mercar! Que é o que pretendes? Que é o que pretendes? ¡Ay, qué forte! Una pija heavy metal! Que sei que tiramisú. Sí, e como sei que te gusta moito. Xa non o como. Cheguei a odiar o mascarpone. ¡Ay! ¡Es un coche! Cariño! É o que iso te leva ao tiramisú. Ai, pero eu xa non lle poño máis cartón de ese, Pero entón non é un auténtico tiramisú. Pois vaya. ¡Mamá! ¡Estivéseme dando de comer algo durante anos! ¡Algo que non era auténtico tiramisú! Nena, como pudedes facer iso? Vai, ¡Que non quero! Vai ao teu cuarto a facer un niño para os ratos e non molestes. Venga. Ai, perdón, sí. No, nada, non pasa nada, é que teño algo de presa. Ah, mira, non te podes ir sin probar o meu tiramisú. No, pero mira, a verdade é que eu só quería traerte isto. É un presente. No, sí, presentes estamos todos, pero que ten a caixa? Un agasallo. Ai, un agasallo. Para que te molestaches, muller? É un detalle pola miña parte. Un anel. Espero que te guste. Só trae un! Espero que te guste, ¡Ay, como brila! 2 quilates. É un diamante. Para ti é pouco. Ah, como estou quilate, nena? Eu non teño idea, mamá! É moi bonito, non tiñas por que molestarte, muller. Pero que verdade xa non aguarda ainda que cose sabe. Nada, levaste o tiramisú. No, de verdad, no. Sí, de verdad que che un papel de periódico e lévalo. No, pero que... ¿Qué? ¿Qué?
Ti tamén cambiaches dabondo. Fíxeno por ti. Ti fixéchelo por mí. Pero que falsa eres, A miña casa. Vaite da miña casa. Nin entón, nin antes, nin despois. Largo. Largo. Está ben, no. Devolvense o anel. O anel. Claro. Todo. Mamá! Non. Digo se me poderías deixar de recordo a Pedriña da Ría. Vas vir así. Cambia esa cazadora por aquí, a Bichu. Mamá! Adeus. Ai, que xente podemos chegar a un acordo. ¡Es increíble, mamá! Tuve con un anel de 2 quilates neste dedo, home. 2 quilates. Miña nai ligou cunha muller. 2 quilates neste dedo. Isto merecese fumar un porro. Nena, non fumes que imos a comer en media hora. E despois se te fame, e non lle deixas nada para teu pai. Xa! Xa! E falando de teu pai, non lle digas nada disto, oiches? Xa! Xa! Como que xa xa? Como lle digas algo que hai mocha merda toda que tes no teu cuarto, nena?